O Abanqueiro proclamouse campeón do Trofeo Concello de Boiro tras unha final moi igualada fronte ao Boiro. A cita reuniu a todos os clubs do municipio nun ambiente festivo e solidario. O campo de Barraña converteuse este sábado no punto de encontro do fútbol local coa celebración do Trofeo Concello de Boiro, unha competición que regresou ao calendario deportivo reunindo a todos os clubs do municipio. Tras unha intensa xornada de partidos, o título decidiuse nun emocionante duelo entre o Abanqueiro e o Boiro. Os laranxas lograron levar o trofeo tras impoñerse por 4-3, cun tramo anotado prácticamente no último suspiro do encontro. O conxunto boirense, que contou cun equipo formado en boa parte por xogadores xuvenís, acadou o subcampionato nun torneo marcado pola igualdade e o bo ambiente nas bancadas. A competición, recuperada este ano polo Concello e as entidades deportivas locais, tamén tivo un marcado carácter solidario, coa recadación das entradas destinada a fins sociais. O Galicia Bealo completou o podio na terceira posición, mentres que o Sporting Lampón foi o cuarto e o Cures quinto. Un regreso exitoso para un torneo que volve unir ao fútbol boirense e que aspira a consolidarse de novo como unha cita fixa no deporte local.